enanos, os asteroides, os satélites e os cometas. Agora, o meu compañeiro Adrián falará de algúns tipos. Boas, eu son Adrián, como dixo a miña compañeira Xerai, e vou explicar as estrelas, as nebulosas e as galaxias. As estrelas son grandes esferas de gases moi quentes que emiten luz e enerxía térmica. As nebulosas son enormes nubes de gas e pó e a partir das forman as estrelas. E as galaxias, que son agrupacións de millóns de estrelas e nebulosas. Agora o meu compañeiro David explicará os planetas e os planetas ananos. Ola, son David e explicarei os planetas e os planetas ananos. Os planetas son corpos rochosos e gasosos de forma esférica. Non emiten luz propia e xiran alrededor dunha estrela. Agora, vou sinalar 8 planetas: Mercurio, Venus, Terra, Marte, Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Agora, vou explicar os planetas ananos. Os planetas ananos teñen forma esférica, máis ou menos irregular. Son máis pequenos que os planetas. Agora vou sinalar 3 planetas ananos: Plutón, Ceres e Eris. Agora, a miña compañeira Uxía explicará os satélites, os cometas e os asteroides. Ola, eu son Uxía e vou explicar os satélites, os cometas e os asteroides. Os satélites son corpos de diversos tamaños que xiran alrededor dunha estrela. Os asteroides son corpos rochosos que xiran alrededor dunha estrela. Os cometas son bolas de pó e xeo que ao pasar por unha estrela brillan. E agora a miña compañeira Marta explicará-vos o sistema solar. O sistema solar, un sistema planetario. Un sistema planetario é un conxunto formado por unha estrela e os corpos celestes que xiran ao seu redor. O sistema solar é un conxunto formado por unha estrela chamada o Sol e os corpos celestes que xiran ao seu redor, incluída a Terra, aos que lles proporciona luz e enerxía térmica. O noso sistema solar forma parte dunha galaxia chamada Vía Láctea. Agora, o meu compañeiro Joel explicará o Sol. Ola, eu son Joel, como ben dixo a miña compañeira Marta, vou explicar o Sol. O Sol é unha esfera amarela, de tamaño mediano, e no seu interior caberían 1.400.000 planetas como a Terra. Como sucede noutras estrelas, teñen lugar violentos cambios chamados reaccións, que expulsan enerxía en forma de calor e luz, e ao seu redor xiran 8 planetas e os seus satélites seguindo unha traxectoria chamada órbita. E ora a miña compañeira Antía explicará os máis. Ola, eu son Antía, como ben dixo o meu compañeiro Joel, e eu vou explicar os 8 planetas e os seus satélites. Por orde de proximidade ao Sol, os planetas son Mercurio, Venus, Terra, Marte, Xúpiter, Saturno, Urano e Neptuno. Alrededor de moitos planetas hai satélites. Xúpiter e Saturno son os que máis ten, de distintos tamaños e órbitas, con máis de 60 cada un. A Terra só ten un satélite, chamado a Lúa. Agora a miña compañeira Sarai explicará os máis. Eu vou explicar os planetas enanos ou planetoides. Os planetas enanos xiran ao redor do Sol, máis alá da órbita de Neptuno. Como Plutón, que antes era considerado un planeta, pero existen máis: Ceres, Eris, etc. Os asteroides. Gran parte deles céntranse nun cinto que rodea o Sol, entre as órbitas de Marte e Xúpiter. E os cometas. O máis famoso do sistema solar é o Halley, que tarda máis de 76 anos en dar unha órbita completa. Eu vou explicar o sistema de rotación e translación. Na rotación é cando a Terra xira sobre si mesma a través dun eixo imaginario e así provoca a asociación do día e a noite. O tempo que tarda son 24 horas e chamámoslo día. Na translación é cando a Terra xira sobre alrededor da estrela, o Sol, a través de órbitas, e o tempo que
cada sol as 365 días e 6 horas. As 6 horas son porque 6 por 4, 24, entón é un día máis. E o alongamos a febreiro, porque é o que máis ten. Agora a miña compañeira Sandra explicará as estacións do hemisferio norte. Como ben dixo o meu compañeiro Freire, eu vou falar das estacións do hemisferio norte, que é onde nós vivimos. O noso planeta non para de estar en movimento, entón producen-se estacións. Entre o 21 de xuño e o 23 de setembro as temperaturas son altas, os raios perpendiculares e os días longos. É verán. Entre o 23 de setembro e o 21 de decembro as temperaturas son suaves e os raios oblicuos. Os raios oblicuos e a duración dos días e noites iguales. É outono. Entre o 21 de decembro e o 20 de marzo as temperaturas son baixas e a duración das noites son longas. É inverno. E entre o 20 de marzo e o 21 de xuño as temperaturas son suaves, os raios oblicuos e a duración dos días e noites iguales. É primavera. Agora, a miña compañeira Marta vai falar das estacións do hemisferio sur. As estacións do hemisferio sur. Os raios solares tamén chegan ao hemisferio sur con distinta inclinación segundo o momento do ano. Desde o 21 de xuño ata o 23 de setembro, os raios chegan moi oblicuos. É inverno. Do 23 de setembro ao 21 de decembro, os raios chegan un pouco oblicuos. É primavera. Do 23 de setembro, o sea, do 21 de decembro ao 20 de marzo, os raios chegan casi perpendiculares. É verano. Do 20 de marzo ao 21 de xuño, os raios chegan un pouco oblicuos. É outono. Que curioso. A nosa vida está moi relacionada coas estacións. En inverno, comemos alimentos quentes. En verano, frío. Nas estacións temperadas de outono e primavera, solemos estar moito ao aire libre. En verano, a xente sole gozar de vacacións. As estacións tamén nos axudan á agricultura. Agora vamos falar un pouco dos planetas. Eu vou falar de Mercurio. Mercurio, como xa saberedes, é o planeta máis cercano ao Sol e tamén o máis pequeno. Outra das súas curiosidades é que ten os mesmos satélites que Venus. Agora o meu compañeiro vai falar de Venus. Como ben dixo o meu compañeiro Freire, vou falar de Venus. Venus é o segundo planeta do sistema solar. É o terceiro en cuanto ao tamaño, de menor a maior. E ten, como ben dixo o meu compañeiro Freire, ten os mesmos satélites que Mercurio. E agora a miña compañeira Sarai vai explicar máis da Terra. A Terra é o terceiro planeta respecto á proximidade do Sol. E como xa saberedes, de momento é o único planeta con vida humana. Agora a miña compañeira Antía falará de Marte. Marte é o cuarto planeta por orde de proximidade ao Sol. Tamén o segundo máis pequeno, seguido de Mercurio. Unha cousa moi curiosa de Mercurio, de Marte, é que a seu día tan solamente dura 40 minutos. Agora a miña compañera Uxía explicaramos Xúpiter. Como ben dixo a miña compañera Antía, eu vou explicar Xúpiter. Xúpiter é o quinto planeta do sistema solar e tamén é o máis grande. Forma parte dos planetas gaseosos. E agora, a miña compañera Sandra explicará-vos Saturno. Saturno é o sexto planeta por orde de proximidade do Sol. É o segundo máis grande, despois de Xúpiter. Un dato moi curioso de Saturno é que ten un anillo. É 5 veces máis rápido que unha bala. É dicir, uns 4.700 km por hora. Agora, o meu compañeiro David vai falar máis sobre Urano. Hola, eu son David e explicarei uns cualidades sobre Urano. Urano é o sétimo planeta do sistema solar. É o terceiro máis maior e o 4 máis masivo.
cuarto máis masivo. Agora, a miña compañeira Marta explicará o último planeta, Neptuno. Neptuno é o oitavo planeta do Sistema Solar, é dicir, o último. Forma parte dos denominados planetas asteroides ou xigantes gaseosos. Foi o primeiro descoberto grazas á predicción matemática. Ata aquí chegou o noso traballo, esperamos que vos gustase, ata a próxima.